semana. Aquí está a miña directiva falar outra vez con este señor, o director de distrito. Misión imposible. Misión imposible. Non contesta, non dice nada, só todos os gestos. Entonces, vamos a intentar o cordorense e concluso, para que nos retire. Nada máis. Queremos un homólogo cabal de honra, sí ou sí. Costará máis, costará menos. O 31 de marzo fai un ano que empezamos isto. Hanse conseguido cousas, ainda non ha feito un ano. Vale, hai varias asociacións que non han conseguido que nós en este tiempo, Entonces, estad orgullosos, seguid vivindo, seguid apoyándonos, é moi importante para nós salir nos medios de comunicación, que nos vexan, que sepan que hai xente enferma, é moi importante, vale? Moitas gracias, de verdad, buenos días a autoridades, sanitarios que saben moitas veces apoyarnos, sindicatos, de todo, temos moito apoio. Aí adentro hai moita xente.